podedes amarrar os cans. Como? O can non fai nada hasta que fai, que veño cas canillas esfoladas da aldea do lao. Amarradeo. Amarrástelo. Está xa o gardo. Hola. Faced o favor de amarrar o can. Pasa dei. Veña que xa está, ó. Amarrastes? Amarrado. Venga. Xa está, xa está. Para. Cago na lei de protección animal. A ver, pa cando unha lei de protección para a panadeira. O respeto que hai ahora mismo neste país polos animales é o que nos falta aos autónomos. Me cago en la vía. Dame 2 baguettes. Que tal, Fina? Como estás? Buenos días. Buenas. Que tal? 2 baguettes? Sí. E tas? 2 baguettes. Xa tes 4 baguetes. Tes estas 2, o teu fillo e o teu home na casa. Albino, sei que estás aí dentro. Llave. Sale. Quedei pechado, carallo. Non sale. Para, ábrame aí. Xa estou. Vente. La nieve. Queres levar unhas acelgas? Levas que nas tes que lavar, que mexei nelas. Nas tes que lavar xa, poden cocer xa. Que tal? Que tal, hombre? Como vas? Como che vai o día? Mal? Non vendí ni unha escoba. Modo, tan... Ni unha escoba vendí. Elo, tan mal vai a cousa. Non vendí ningunha escoba. Ningunha escoba vendí. Pois está a cousa... Hola. Hola, que tal, José Manuel? Hola. Eu quería unha escoba. Unha escoba. Vete pa aquí. Aquí a tes, non che leva instruccións, pero eu creo que é así, non ao revés, Vale, tu proba deste lado. Que vai para barrer, vale. Espera, proba. Aí está, perfecta. Che, sí, veña. Che, sí. Chao, José Manuel, hasta lunes. Dixeche que non vendí ni unha escoba. Era o que me faltaba de vender unha escoba. Do resto lo vendí todo. Levo unha mañá... Vendestes vendí todo? Todo. Levo unha mañá cojonuda. Si sigo así, voume dar de alta con autónomos. Non sigo. Sí. Autónomos é moi bonito pagar. Porque autónomos tú, aunque non ganes un peso, nos cobran igual. Eso é precioso, Pero logo vendestes todo? Sí. Porque a ti o tema este da inflación e da subida e todo isto non che afecta ou O como? da guerra da gasolina do gasoil e tal. Non che afecta? A min o estrecho de Hormuz me chupa un huevo. Te mira o que te estou dicindo. A min ao contrario. A min ainda me vai millor. Sabe por qué? Porque hai moita xente que por non coller o coche porque está caro o gasoil, en vez de ir ao supermercado ou ao pueblo, quedase na casa e xa me compra a min. Entende? ¡Hombre! Que tal? Como estás? Que tal, Fermín? Aí andamos. Nada, ainda non che pasou, non? Nada. Joder. Bueno. Que animaliño, esa Pues son bromas, é joder. de nacimiento. Pues son bromas que lle fai, jo. Deixa Joder. estar, que Joder. é sempre o mismo, deixa estar. Deixa estar. Son bromas. Deixa estar.
Iso está. E este que é un chaval guapísimo, tú sabes, Germán? Sí. Germán, o fillo da pescadeira. Germán. Tú conoces a Germán, que vive aquí ahora? Conozco ben. Tú sabes como é? Germán, como ten que ser de feo, Germán. Como ten que ser de feo ese home, que é coxo e chamanlle o feo. Bo. Non fagas caso. Sempre é así. Ven. Dime. Dime, que queres? Unhos chourizos. Unhos chourizos, tes por aí. Chourizos. Chourizos. Se se mete un empleado aquí nesta para traballar, teño que chamar a Marcos Pereiro. Para traballar non me vale. Chorizo. Sí, un teño aquí. chorizo, teño Tenos chorizo. aquí. Teño os millores chorizos aquí que en las Cortes Generales. Mira o que che dixo. Non quero ir. Estes son dai, faimos aí unha empresa. Son de coldo, son buenos estes, toma. Aí che va. Oístes? Eses chourizos acompañados dunha bola de masa madre. Pois tes razón. Eso é un manjar, Tes razón. eh. Albino, darme unha barra de pan. Si, ó, espera un pouco. Que é iso? Que é iso? Un chaleco reflectante. No, que é isto? É unha barra de pan. Tamén vendes pan agora? Bueno, é por chorizos. Teóricamente non, técnicamente non é pan, chamaríaselle bolo preñado. No. O levar o chorizo... O bolo preñado leva o chourizo dentro do pan xa. Xa. Pois isto ao mellor quitaronlle por cesárea. Bueno, deixa de discutir que me vale ben cos chourizos. Bueno, leva o de Así me bufanda, gusta. así, ven. Chao. Chao, mozo, chao. O sea, que agora vendes pan tamén, E así diante dos meus fuciños a vendelo pan. Xa. É que, a ver, ser isto é un supermercado. Sí, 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 E agora sí. no supermercado hai de todo. Sí, Aí hasta hai deses líquidos frío-calor, pa triqui-triqui. Frío-calor. Vou che dicir unha cousa. Hai de todo no O supermercado. que estalo dicindo ti vendes de todo. Sí. Eu solo vendo pan. Por favor, déixame neso que son eu a especialista. Non me vendas ti pan, Que terá... Mira pa min, mira pa min, mira pa min, mira pa min. Somos amigos ou somos competencia? Somos autónomos e hai que darlle pa diante. É o meu cliente. É o supermercado. Ten que haber de todo, joder. Entendes? E non ten nada que ver... A como te la barra? A como te la barra? A 70 céntimos. Venga, máis barata que a min, me cago en la madre que te parió. Xa vexo que somos competencia. No, Matilde. Xa vexo que somos competencia, pero competencia desleal, ademais. Queres xogar a este xogo? Tranquilo, vamos xogar a este xogo. Pero, sí, Nieves, señor. son... No! Entre bomberos nos pisamos la manguera. Vale? Non ten que ver... No! É completamente distinto. Non ten que ver unha cousa con outra. Eu vendo pan, tú vendes pan artesano, de masa madre, feito en horno de leña e tal. Eu vendo pan en chatarrero, Se ti pan... vendes pan de mierda. Eso é o que vendes, xa sei eu. Pero non te preocupes que imos xogar ao mismo xogo. Non te preocupes. Pa min acabastes, Albino? Que lo sepas. Hola, chicos. Hola. Rita, como estás? Que tal, Rita? Como estás? Ben, Estamos aquí, compañeros de comisión, seu gente. Estamos aí non pouco a vos pouco. vexo xa. Que tal? A onde Ben. vas? Que querías comprar? Por veño buscar un bote de jato VC. Jato BC. Sí, é Jato por aí. BC. No beber, no beber. O no, jato no. BC non mo... Sí, ese. No beber, teño aquí. Vamos para arriba. Apa. Que eu tiña arriba
Aquí o tes. Jato VC. Ese mismo. A Estou- como tes o jato VC? Isto vai vía... Ah, ya. Está... A 10 euros teño. Por qué? Vendo chueva 5. Por dame un lo. Dame un. Ocho motos. Que lle vendes tú a 5 se tú non tens jato VC. Canto vale? 10 euros. Aí ten, son 5 euros. Aí está. Algo máis? Pois a verdad que me apetecía... Nieves, tú estás te dando cuenta de que estás perdendo cartos, Sí. ¿no? Que decir, estás te dando pero cuenta. que me da igual. No. Dame igual. Tú daste cuenta de que acabas de perder 5 Pero euros. que me da igual, solo é pa joderche a ti. Solo é pa eso. Ay, vale, vale. Escoita, como que teño eu antollo así como de larpeiradas, Sí. de porcalladas. Que Non que? terás por aí unha bolsa de jositos? Jositos, teño Jositos, jositos. Veña, sí. vou para arriba. Jositos. Sí, Aquí Vas está un vas comer josito. jositos, vas te poñer como un bocoi. Bueno, Por pero colle unha bola miña que é de masa madre, eso é salud, eso é... unha vez non faz mal ningún. Que máis dá? Aquí tens os jositos. Esto sí é vía oral, ¿eh? Esto sí é distinto ao ao jato VC. A como son? A como son? Os jositos. A 2 euros cada bolsa. 1 euro a bolsa. Pero o que pasa é que eses son barbacoa. Espera. Vamos a comprar a 2. 2 euros. 1 euro. Estes son barbacoa. Eu quero os Tex-Mex. Pódeme cambiar estes por un Tex-Mex. É que a política da empresa non admite devolucións. Sinto moito, pero... Non serás tan cabrón, non? No, é que non hai devolucións. Pois dame unha bolsa de Tex-Mex. A ver, o Tex-Mex é a mesma mierda, pero chámase de outra forma distinta. Pero bueno. Igual. 2 euros. 2 euros, sí, señor. Moi bien. Toma, 2 por 1. Ai, que Aí está. maravilla. Mañá se ves, comproche outra vez. Mañá xa se verá o que pasa. Ao final, fixeche boa mañá, Final vendín. Sí, señor, Bueno, Nada. eu vou tirando. Eu tamén. Pola sombra. Veña. Te vai a decir. Está esta chavala. Venga. Chao, Nieves. Chao. Hasta lunes. Vámonos. E hoxe me pasou ante igual. A batería. Nieves. Foi. A batería, xa me pasou antes igual. Que pasou? Tes unha pinza para a batería, tes as pinzas. Teño. Tes pinzas, ven. Son 100 euros. Son 100 euros as pinzas. Como as pinzas? Tú tes unha panadería, non vendes pinzas. O negocio. Pero que negocio? Se ten un negocio unha panadería? Eu teño unha panadería e unha ferretería. Vale?